minutos hoxe, tal. Sí. Bueno, boas tardes a todos, son as 8 da tarde. Empezamos co pleno ordinario da Corporación Municipal do Concello de Dodro para o día xoves 11 de febreiro ás 20 horas, co seguinte orden do día. No apartado A, que é o primeiro, dación en conta dos decretos da Alcaldía e dase conta das resolucións da Alcaldía que van dende o número 260/2020 ao número 363/2020 e do 1 do 1 do 2021 ao 7 do 2021, en cumprimento do disposto no artigo 42 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das entidades locais. Este punto xa estuveron as resolucións hasta a 7 do 2021. Sí. Pode ser que xa máis, non sei. Es el número de resolución. Dase en conta da resolución que van dende o número 260/2020 ao 363/2020 e do 1/2021 ao 7/2021. Me refiero aos números. Sobre este punto non sei que ven ao caso que fale vostede neste punto, señor Alfonsín. Simplemente decir que nós non damos conta das resolucións feitas entre o 23 de decembro e o 14 de xaneiro. Vostede pode decir o que queira, pero mellor noutra parte do pleno, non esta. Bueno, nós decimos que non damos conta desas... Punto 2, dación en conta ao pleno de asuntos varios. Por favor, non me interrumpa, señor Alfonsín. Dación en conta ao pleno de asuntos varios. Eu, como alcalde, quero dar en conta ao pleno de varios asuntos. Un é a contestación da Fiscalía da área de Santiago de Compostela, que tivo entrada neste Concello co rexistro de entrada 2707 a un escrito de 50 páxinas presentado polo señor Valentín Alfonsín Somoza nesa Fiscalía, coa seguinte contestación por parte da Fiscalía. Número de que? 2707. Co seguinte texto. En fecha 26 de maio del 2020 se incoaron diligencias preprocesales 29/19 al recibirse en esta Fiscalía de Santiago de Compostela escrito de denuncia por parte de Valentín Alfonsín Somoza por un posible delito de prevaricación por parte del Ayuntamiento de Dodro. Se acordó como diligencia de investigación requerir al Ayuntamiento informe sobre todos y cada uno de los puntos recogidos en la denuncia,
con el resultado que consta unido a las presentes diligencias, así como la documentación remitida por el Ayuntamiento sobre la situación judicial en la que se encuentra la paralización de los trámites necesarios para la validación de modificación del planeamiento y los expedientes sancionadores contra don Ramón Aubín Gómez a expensas de las resoluciones judiciales, la realización del auditorio sin licencia y la correspondiente actuación del Ayuntamiento para la legalización urbanística de la construcción y las autorizaciones para la modificación del cauce del río. Respecto a la denuncia por la obstrucción del derecho de información a los concejales, dicha afirmación es negada desde el consistorio, si bien reconocen el posible retraso justificado por el volumen de trabajo, refiriendo que en todo caso las actas del Ayuntamiento se encuentran publicadas en la web, siendo de libre consulta, diferenciándose el derecho de petición que ha de formularse por escrito. Finalmente, respecto a las posibles amenazas y coacciones recibidas por los comuneros, se requiere en nuestro ordenamiento jurídico denuncia expresa del perjudicado, lo que no concurre en el presente supuesto. Se estipulan los fundamentos de dereito para emitir o seguinte acordo. El archivo de las presentes diligencias de investigación registradas con el número 29/20. Notifíquese la presente resolución al señor Valentín Alfonsín Somoza, haciéndole saber que contra la misma no cabe recurso alguno, sin perjuicio del derecho que le asiste a reproducir su denuncia ante la autoridad judicial. O siguiente punto de dación en conta é o tema sobre o convenio suscrito entre a Consellería de Medio Rural e a entidade local de Dodro para a participación na prevención e defensa contra os incendios forestais cofinanciado parcialmente co Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural FEADER no marco do PDR de Galicia 2014-2020. En isto, con relación a este convenio, quero facer constar que no ano 2018 foron expedientados os traballadores contratados na Brigada de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestales e perdeuse parcialmente a subvención concedida. Alcalde nese momento, o señor Alfonsín Somoza. No ano 2019 renúnciase ao convenio coa Consellería de Medio Rural para a participación na prevención e defensa contra incendios forestales, sendo alcalde o señor Valentín Alfonsín Somoza. No ano 2020 recupérase o convenio coa Consellería de Medio Rural que se asina en setembro dese mesmo ano, a pesar da pandemia e da situación, e xustifícase en prazo e forma a parte executada. E antes de rematar o ano 2020, asínase unha adenda do convenio suscrito entre a Consellería de Medio Rural e a entidade local de Dodro para a participación na prevención e defensa contra incendios forestais e queda prorrogado para a anualidade de 2021, o que informe o Pleno deste Concello. Dación en conta da situación do servicio de recollida de animais domésticos do Concello de Dodro, despois da existencia de un contrato de dudosa legalidade do ano 2019, este Concello procedeu a rescindir ese contrato e a suscribir un convenio co Refuxio de Animais de Bando para que eles xestionen os animais recollidos no Concello de Dodro e o abandono que se produzca neste Concello. Este convenio e esta xestión supón un aforro do ano 2020 de uns 24.000 euros gastados a uns 5.000 que calculamos se gastará no ano 2021. Tamén queremos dar en conta do escrito recibido onte, 10 do 2, da señora Marina Barril González, xefa do Servicio de Programas Mixtos, en donde dice notificación de resolución de non concesión dos programas de emprego integrados de Galicia. Achego a resolución da Directora Xeral de Formación e Colocación pola que se resolve a súa solicitude de subvención para a posta en práctica de programas integrados de emprego de Galicia durante os anos 2020 e 2021, presentado ao Aveiro da Orde do 27 de decembro do 19. Isto quere decir que o Concello de Dodro tramitou de xeito impecable a integración e a concesión de un programa integrado de emprego que quen negou a resolución da non concesión foi a Xunta de Galicia, como queda claro a todos os efectos. E outra cousa máis, quero tamén traer ao Pleno a boa acollida por parte dos veciños de Dodro da xestión do reciclaxe e da mellora na recollida selectiva do Concello. Os veciños de Dodro en gran parte foron os máximos artífices dunha mellor xestión na recollida de lixo. Aumentouse en uns porcentaxes do 24,75% a recollida dos
nos contenedores selectivos de envases, vidrio e papel. E, aparte, se reduxo nun 8,8% desde o ano 2018, o que supón 66 toneladas de lixo o que se envía a Sogama, polo cuanto tamén produce un aforro importante nos custos que ten para este Concello o servicio de recollida de lixo, que, recordo, é municipal e está xestionado por parte do Concello desde xa hai moito tempo. E, bueno, dito isto, pasamos ao seguinte punto do orde do día, punto número 3, que a aprobación se procede das actas da sesión dos días 18 de junio, 13 de agosto, 8 de octubre, 18 de novembro do ano 2020 e a do 20 de xaneiro do ano 2021. As actas estuveron a disposición de todos os concelleiros para o seu estudio e, se queredes, vamos por orden, se hai algunha cousa que apuntar sobre a primeira acta do día 18 de junio. Señor Abuín. Sí. Na páxina 56, donde fala da intervención do voceiro do PSDG-PSOE, donde explica que algún dirixente do PP, como Ayuso, o 2019, quixeron que entrara outro concello, o de Rianxo, pero que tiveron a oposición absoluta, debe dicir, explica que no 2019 quixeron que entrara outro concello, o de Rianxo, pero que tuveron a oposición absoluta de algún dirixente do PP. Algo máis por parte do... Sí, na páxina 26, na miña intervención, donde no primeiro párrafo inteiro, que sai aí na páxina 26, di: ata o de agora o servicio de acollida estábase a prestar por unha entidade privada orientada á cría, adestramento e residencia de animais con fins lucrativos, de xeito que os prezos ofrecidos polo servicio de estancia dos animais recollidos persigue ese obxectivo de empresa e beneficio, o cal non é propio para un concello. Eu creo que está mal recollido, porque todas as empresas teñen un obxectivo de beneficio. Non ten ningún sentido este párrafo. Eu entendo que, non creo que o dixera así, creo que o párrafo debe de dicir: ata o de agora o servicio de acollida estabas a prestar por unha entidade privada orientada á cría, adestramento e residencia de cans, e acabarse. Porque o de que a empresa teña un interés de beneficio é lógico. Quer dizer, non eliminamos ou non cambiamos de empresa nese servicio por cuestión de que tuveran un fin lucrativos, senón porque era máis barato o convenio, neste caso no Refugio de Bando. Que se acabe aí, é residencia de animais, punto. E eliminar todo o outro, porque non ten sentido. Nós non temos nada. Axustándonos ao grabado, precisamente. Estamos axustándonos ao grabado, precisamente. Señor Bautista, nada que decir. Bueno, si vos parece, si lles parece, aceptando estes cambios, estes pequenos cambios no sentido da acta, vamos proceder á súa votación. Pero, perdón, eso vais a comprobar ca grabación antes de modificalos? Nós xo comprobamos ca grabación. Sí, nós traemos aquí os cambios. Vostedes poden votar, poden abstenerse, poden votar en contra. Bueno, pois poden votar vostedes en contra. A grabación comprobouse para isto. Non estamos discutindo isto. Votos a favor, por favor, señor Alfonsín. Señor Alfonsín, por favor. Señor Alfonsín, por favor. Manteña a orde. Señor Vicente, manteña a orden, por favor. Vamos a votar a aprobación desta acta con estes cambios. Votos a favor? Votos a favor?
Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a acta do 18/6. Acta do 13 de agosto, por favor. Señor Alfonsín, ten algo que comentar sobre esta acta? Señor Abuín, algo que decir desta acta? Gracias. Señor portavoz do... Na páxina 4, na miña intervención, está cortada. Vamos a ver. Espera. Aquí, ¿no? As cousas. Bueno, pois nada, perdino. Agora non sei onde estaba cortado. Tiña aí unha intervención que parecía que estaba cortada, pero non a vexo. Sí. No primeiro párrafo, puntualiza o señor Tarrío que é necesario incluir a Consellería de Política Social entre os fins implicados nesta cuestión, pois tamén se aplica a escolas infantís. Finaliza dicindo que entende a necesidade de poñer máis carga aos concellos no tema da limpeza, pero que debería levar unha corresponsabilidade, ademais que está aí cortado. Entón, entendo que pero que debería levar unha corresponsabilidade, ademais no sentido económico, que cada administración que se correspondera co incremento económico que supón eso. Quero dicir, está cortado, ademais que acaba aí. Podémola modificar, pero que debería levar unha corresponsabilidade económica. Económica, punto. Ademais que non ten sentido. Que non ten sentido, Claro, ademais que... Entonces pasamos á votación da acta do día 13/8 con este pequeno cambio. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a acta do 13/8. Acta do 8/10 de 2020. Algo que comentar sobre esta acta, señor Alfonsín? Señor Abuín, portavoz. Bueno, máis que non erro, nada máis que na documentación, a páxina 5 sale partida, nada máis. Eso está solucionado en acta. Está solucionado, nada máis. Algúnha outra cousa, portavoces? Nada, pois, se lles parece, pasamos á aprobación a votación da acta do 8/10. Votos a favor da acta do 8/10? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a acta do 8/10. Acta do 18/11 de 2020. Algo que comentar sobre a acta do... Esta acta foi ao pleno do 10 de decembro xa. Sí. O que non sabemos, porque non temos a acta do mes de decembro, entón non sabemos a votación, eu non a recordo, pero sí que foi xa ao pleno. De feito está na convocatoria. No, pero retirouse esta acta. Eso sí que non... O non terá acta dese pleno... No, pero esta acta non foi ese pleno. Sí, na convocatoria está. Na convocatoria está, pero creo que depois retirei eu. Pero retirei eu, creo, non? Eu retirei... Pero eu penso que se retire... Eu non me acordo, por eso... Bueno, pero traes ahora, pero retirei nese día, eu sei que ese día retirei un acta, era esta porque tiña varias cousas, por eso se volveu a reenviar agora, sí. Vale. Sí. Bueno, non sei se a viron agora, se tuveron tempo de vela, xa teñen, bueno. Sí. Señor... Xa me dixo que nada. Señor... Algo? No, ben. Señor Xosé Vicente, nada? Perfecto, bueno, pues pasamos a votación desta acta. Votos a favor da redacción da acta do 18/11. Gracias. Votos en contra. Abstencións. E acta do 20/1 do 2021. A primeira acta deste ano. Esta acta, algo que obxetas, portavoz do Partido Popular, portavoz do Partido Socialista? Nada de cochetar. Portavoz de Unidade Veciñal, portavoz do BNG. Bueno, vamos a votar a acta do 20/1. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a acta do 21. Pasamos ao punto seguinte. Solicitude de compatibilidade persoal do Concello. Unha traballadora do Concello
solicita a compatibilidade por, bueno, está aí posto, non? Bueno, que por un tema persoal e familiar de necesidade vai se dedicar temporalmente a un traballo que non ten nada que ver coa administración local e nos consideramos que se debe de autorizar esta compatibilidade. En todo caso, vai se dar un turno de palabra a cada portavoz. Portavoz do Partido Popular. Bueno, pois, pola nosa parte non temos nada que obxectar, simplemente agradecer á secretaria accidental que ora se decida a facer informes e a dalos á oposición, cousa que se negou nos anteriores plenos, e animamos a secretaria do Concello, o secretaria accidental do Grupo de Goberno, que se convirta en secretaria de toda a corporación e esperamos con interés os informes solicitados con anterioridade, e creo que non terá ningún tipo de problema, xa que ora xa está disposta a facer informes, pois que tamén faga os que foron solicitados de acordo ca legislación. Portavoz do Partido Popular. Perdón, portavoz do Partido Socialista. Nada, o Grupo Socialista, por a súa parte, dá o visto a prace a autorización a compatibilidade nesas funcións. Portavoz da Unidade Veciñal. Sí, pola nosa parte non hai ningún problema, vexo totalmente normal que se acepte este recoñecemento. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, non hai tampouco ningún inconveniente en que pola nosa parte que se lle conceda a compatibilidade. Pois entón hai que votar, me imagino, entendo que habrá que votar. Votos a favor da solicitud desta de compatibilidade? Votos en contra? Ningún. Abstención ninguna. Pasamos ao punto seguinte. Proposta sobre a política do Goberno galego en relación co seu financiamento dos concellos do Servicio de Axuda no Fogar. É unha proposta que presenta o Grupo de Goberno. Vaina a explicar o concelleiro, o señor Xoán Bautista Mariño. Paso a ler a proposta. A aprobación no ano 2006 da Lei de Dependencia por parte do Goberno de España supuxo un fito histórico na ampliación do estado do benestar en España e actualmente hai 1,1 millóns de persoas beneficiarias con dereito efectivo. Sen dúbida, un grande avance no sistema de protección social. Como dispón con carácter xeral o artigo 11 da Lei 39/2006 de 14 de decembro, corresponde ás comunidades autónomas xestionar no seu ámbito territorial os servizos e recursos necesarios para a valoración e a atención á dependencia. Nomeadamente, o Servizo de Axuda no Fogar é un dos recursos de atención ás persoas dependentes máis demandados, con máis de 24.000 usuarios en toda Galiza. Aínda que a competencia é da Xunta de Galicia, a súa xestión foi derivada aos concellos. De feito, a súa xestión e financiamento ven imposto aos concellos en virtude da Lei 13/2008 de 3 de decembro dos Servicios Sociais de Galicia e do Decreto 99/2012 de 16 de marzo, polo que se regulan os servizos sociais comunitarios e o seu financiamento. A achega da Xunta de Galicia ao financiamento deste servizo da súa competencia é de 9,7 euros hora e a dita aportación está conxelada dende o decreto do ano 2012, permanecendo inalterada a insuficiente contía que aporta a Xunta para a xestión dunha competencia propia. Na orden de 31 de maio de 2016, pola que se modifica o módulo de financiación do Servizo de Axuda no Fogar a persoas en situación de dependencia, recóllese módulo económico a aplicar. A achega da Xunta de Galicia será igual á diferencia entre o custo do servicio declarado pola Corporación Local na xustificación e avaliación do proxecto anual de servizos sociais máis recente dispoñible, menos o importe da participación da persoa usuaria no custe do servizo, por hora efectiva de atención xustificada a persoas con programa individual de atención, PIA, de Servizo de Axuda no Fogar, SAF. En todo caso, a achega por parte da Xunta de Galicia será dun máximo de 9,7 euros por hora efectiva de atención xustificada a persoas con programa individual de atención de servizo. A axuda no fogar é unha competencia impropia que asumen os concellos cando lle corresponde ás administracións autonómica e estatal. Hai que ter en conta que o prezo do salario base mensual dun auxiliar de axuda no fogar pasou de
14 pagas de 964,15 euros en 2012 a 14 pagas de 1.042,68 euros en 2021. Son os concellos que teñen asumido ao longo de todo este tempo os incrementos de prezo hora para poder garantir un servizo de calidade e unhas condicións de traballo dignas do persoal do Servizo de Axuda no Fogar, incrementando o importe dos contratos nos orzamentos municipais sen ningunha clase de achega adicional por parte da Xunta de Galicia. Esta situación é insostible para a maioría das finanzas municipais, tendo en conta, ademais, que a menor orzamento municipal, concellos pequenos e normalmente con maior dispersión poboacional, os custos por hora vense incrementados. Polo anteriormente exposto, propónse a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instará a Xunta de Galicia a que incremente o financiamento do servizo de axuda fogar da súa competencia e que xestionan os concellos, que permanece conxelado dende o ano 2012, de modo que se axuste a realidade de prezo hora actualmente vixente se poda prestar este servizo coa máxima calidade e coas mellores condicións de traballo para as que os profesionais do dito servizo. Segundo, trasladar ao Parlamento de Galicia o acordo adoptado por esta corporación para o seu coñecemento e efectos. E terceiro e último, trasladar o presente acordo á Federación Galega de Municipios e Provincias para o seu coñecemento e efectos. Nada máis. Sí, neste caso defenderá a señora Boga a postura do Partido Popular. En canto ás competencias deste servizo, hai que aclarar que de conformidade co establecido na lei que vostede menciona na súa proposta, a Lei 13/2008 do 3 de decembro, e no Decreto 99/2012 do 16 de marzo, polo que se regulan os servizos sociais comunitarios e o seu financiamento, o Servizo de Axuda no Fogar, o SAF, é un servicio público de titularidade municipal. Titularidade municipal e que forma parte dos servizos sociais comunitarios básicos. Pese a tratarse de un servizo de titularidade municipal, a Xunta de Galicia axuda no financiamento do mesmo, cubrindo a maior parte do seu custo. A axuda no fogar é un servizo baseado na necesaria colaboración institucional entre administracións, xa que a Xunta asume a maioría do seu financiamento, mentres que os concellos se encargan da súa xestión. Neste sentido, por exemplo, os concellos da provincia da Coruña non poden ter queixa da Xunta de Galicia. A Xunta investirá no conxunto da provincia 33 millóns de euros en SAF durante este ano 2021. O número de horas de SAF sube un 19% nun total de 51 concellos, o que significa un aumento nestes concellos de preto de 350.000 horas anuais ata superar os 2 millóns de horas do SAF básico. Este incremento da axuda no fogar é posible porque o orzamento da Xunta de Galicia para este ano volve a reforzar este servizo para as persoas dependentes con un investimento en toda Galicia de 83,6 millóns de euros, case un 10% máis que no ano 2020. Isto supón un incremento orzamentario de 7,5 millóns, é dicir, máis dos 6 millóns que se destinaron para o SAF extraordinario. Trátase de poñer a dispor dos concellos máis horas para chegar aos coidados de profesionais a un maior número de fogares cos maiores e persoas dependentes. Con este incremento orzamentario, o Servicio de Axuda no Fogar, que xa chega hoxe a máis de 23 galegos e galegas, reafírmase como un dos piares de atención á dependencia. A falta de compromiso orzamentaria por parte do Goberno Central contraponse coa vontade da Xunta de Galicia de seguir mellorando o financiamento do SAF co fin de que este servizo sexa aínda máis gravoso para os concellos. De feito, o Goberno galego xa se comprometeu coa FEGAM a revisar as achegas a este servizo, algo que vostedes piden na súa proposta e que deberían de saber. A Xunta asume a maior parte do custo que ten o SAF, mentres que o resto corre a cargo dos concellos e dos usuarios, porque están se olvidando na súa proposta que os usuarios tamén pagan unha parte, algúns deles. No ano 2020, a Xunta lanzou un servizo de axuda no fogar extraordinario polo que non tiveron que pagar nada as persoas usuarias, xa que a Administración Autonómica asumiu o importe que estes abonaban habitualmente. Claro que de pouco sirve que dende a Xunta se incremente o orzamento e se dean horas de SAF extraordinarias gratuitas se por parte do Concello non se gastan. Recórdolles que no ano pasado este Concello recibiu 1.115 horas gratis. Gratis para dar aos veciños e veciñas do noso Concello e gracias á boa xestión deste equipo de goberno só deron 127 horas. Memoria histórica, señor Mariño.
Un despropósito que teñan horas do SAF gratuitas facilitadas pola Xunta e que non llas dean aos veciños. E logo veñan pedindo aquí que a Xunta incremente a financiación cando lles dan gratis e non as queren. Deberían vostedes centrarse máis en xestionar os servizos sociais municipais en vez de traer a este pleno mocións forma que non lles solen gustar moito e que algún partido político lles pasou. Deberían vostedes preocuparse de que os nosos veciños non se lles pasen os recibos do SAF con tanto retraso, porque siguen a pasalos con moito retraso. Ou que non se lle pasen varios recibos xuntos, en un mesmo mes, ou que non se lle pasen recibos ás persoas falecidas, que sigue ocorrendo, ou non poñer tanta cita e tanta traba para atender a un veciño que ven a solicitar o SAF. Deberían vostedes poñer máis empeño en cumprir a legalidade. E sí, a legalidade, porque levan preto de 2 anos prestando o servizo de axuda no fogar, o SAF, sin contrato. Sin contrato, señor Mariño. Un contrato que finalizou o 22 de xuño de 2019. Remato. E seguen vostede prestando os servizos sin haber feito unha prórroga e sin a nova contratación. Algo totalmente ilegal, e non o decimos só nós, xa o dixo tamén o señor alcalde neste pleno en referencia a outros servizos. Levan vostedes pagados preto de 340.000 euros ilegalmente, e aí o deixo. Dende este grupo municipal instamos a vostedes a centrarse na xestión e supervisión dos servizos sociais do noso concello para beneficio de todos os veciños. Gracias e perdón. Sí. Bueno, a Xunta axuda cando é a súa competencia en esta materia. No texto da proposta indícase que o salario base incrementouse, como se pode ver. En cambio, a contía da axuda desde o ano 2012 sigue manténdose en 9,7 euros por servicio. Do 2012 ao 2021 van 9 anos que a Xunta de Galicia, tendo máis un orzamento máis grande para este tipo de axudas, non hai esa corresponsabilidade cos concellos, e máis con os concellos que non son do signo político dos dirixentes da Xunta de Galicia. Nada máis. Gracias. Gracias. Bueno, pois, aínda como di a portavoz do Partido Popular de Dodro, aínda que sexa de titularidade municipal, como vostede di, tamén podemos pedirlle á Xunta que incremente a cuantía o financiamento do servicio. Podemos pedir igual. Aínda que, como vostede di, a Xunta se comprometa a subir a cuantía, non sei que problema hai en que en volver a solicitar máis diñeiro. Podémoslo facer. O sea, non ten nada que ver unha cousa ca outra, pensamos nós. E pola nosa parte estamos de acordo e vamos votar a favor. Gracias. Portavoz do BNG, señor Mariño. Sí, bueno, a proposta que trae aquí o grupo de goberno ben podía ser suscrita, creo que por cada un de nós, polo que acabamos de escoitar, porque todo o mundo necesita cartos e queremos máis cartos, o que se pide aquí. Pedimos cartos xustamente porque vemos que son insuficientes. Eso é o que está encima da mesa. Non creo que haxa que ir aquí ao tema da xestión municipal, que a xestión municipal do Servicio de Axuda no Fogar na inventamos o goberno que acaba de entrar. É unha xestión que xa ven dada de atrás. Se tiveramos, como sempre di o BNG, se tiveramos máis ferramentas, faríamos outro traballo, pero temos as ferramentas que temos. Mistura un pouco os conceptos, supoño que intencionadamente o Partido Popular, como sempre. O SAF extraordinario, señora Boga, era por pandemia, e utilizouse por pandemia aquilo que necesariamente se tiña que ocupar o Concello desas persoas. E sábeo. Despois o dos recibos xa lle contestei. O da cita, perdóneme, pero está moi equivocada do Partido Popular. O da cita previa non é unha traba, é todo o contrario, de a xente está moi a gusto por non ter que estar a esperar cando vai a servizos sociais. Non sei, ao mellor van á súa casa e contanlle outra película. Nós, nada máis que temos servizos sociais en Dodro, que está aí arriba, non sei se se acorda onde está servizos sociais. A legalidade da que vostedes falan, pois, bueno, mire, acabo.
Recordan cando o BNG na oposición lle recordou como estaba a contratación que querían ou a licitación que querían vostedes levar adiante e que grazas seguramente á aportación do BNG temos hoxe unha empresa que é unha empresa que está traballando e que tiñan que o goberno que estaba no anterior mandato licitar e marchou sin licitar? Acórdanse? Eu creo que visto isto e acabo xa, creo que estamos a falar de con independencia de que a FEGAN teña contactos coa Xunta, con independencia de que pode haber unha aportación maior, porque se necesita unha aportación maior, por suposto, non estamos indo en contra de ningún veciño de Dodro, sino que estamos xustamente facilitando que os veciños de Dodro teñan que pagar menos. É por eso que se lle pide á Xunta. Para o BNG, por exemplo, sería mellor unha lei estatal moito mellor, é dicir, que fora gratuito, pero esa sería outra lei. Nós de momento temos esta lei, en base a esta lei o que estamos pedindo é que a xente de Dodro pague menos, e para iso temos que pedirllo á Xunta, porque os concellos son os que, como vostede dicía antes, os que xestionan, e nós temos que xestionar. A nós teñenos que dar ferramentas para poder xestionar. Vamos a proceder á votación da proposta. Penso que está suficientemente debatido e vamos a proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Gracias. O punto número 6 da orde do día é unha proposta para a mellora da UCA do Hospital Clínico de Santiago. Vou na defender eu como responsable de sanidade no Concello. Exposición de motivos. A Unidade de Cuidados Intensivos de Adultos, UCA, do Hospital Clínico de Santiago, é tamén a unidade onde se atenden pacientes graves de COVID-19. Pero é unha unidade aberta que dispón tan só de 2 cubículos, polo que o persoal sanitario vese obrigado a estar xornadas enteiras co equipo de protección individual EPI e que non sería necesario de existir suficientes cubículos. O risco de contagio é elevado e de habelo non sería doada a sustitución das profesionais por personal coa mesma capacitación e, ademais, con formación en cuidados críticos. Porén, non contan cun plan de prevención de riscos que garanta medidas de seguridade para profesionais e doentes e botan en falta a formación en riscos laborais, teoría e práctica. Reclaman EPIs, duchas próximas suficientes para non ter que percorrer todo o hospital co uniforme usado. En resumo, condicións de traballo acordes coa situación actual. O personal da UCI tamén mantén unha folga dende o 16 de novembro non para a subida de salarios, senón para demandar condicións dignas para o seu traballo. Están en folga en demanda de melloras estructurais, medidas organizativas e preventivas, dotación de EPIs, controles de PCR periódicos, aspectos todos eles que redundarían nunha mellor atención para as persoas ingresadas que, como sabemos, pode ser do noso Concello. Por todo o anterior, o Goberno de Dodro propón o seguinte acordo. O Concello de Dodro solidarízase co personal da UCI do CHUS en folga, apoia as súas demandas e reclama a Xunta que realice de urxencia as actuacións necesarias para cumprir a normativa vixente e mellorar as condicións de traballo destas persoas que prestan, en primeira liña, atención sanitaria nestes duros momentos do COVID-19. E, bueno, vou dar un turno se vai dar un turno de intervención a todos os portavoces. Portavoz do Partido Popular, por favor. Si, vou na defender eu. O Hospital de Santiago ten á súa disposición unha UCI que conta con 23 camas, un número equiparable ás de outras áreas sanitarias como a Coruña e Vigo. A particularidade é que as camas están distribuídas en 2 hospitales, 15 no clínico e 8 en Conxo, a diferenza do que sucede en outras áreas sanitarias que se concentran todas nun único hospital. As unidades tanto do clínico como a de Conxo teñen unha configuración aberta, pero sí que dispoñen de cubículos pechados para pacientes que precisan illamento, 2 na UCI do clínico e unha na de Conxo. Pero que, ademais, a área sanitaria de Santiago, do mesmo xeito que o resto das áreas sanitarias, dispón de camas de críticos para pacientes cirúrgicos nas denominadas unidades de reanimación. Isto é así porque no ano 2011, o mesmo goberno que hai agora, decidiu construir unha nova unidade de reanimación no clínico. Grazas a esta actuación, durante a primeira onda, os pacientes de COVID que precisaron ingreso en unidade de críticos foron atendidos na UCI e na unidade de reanimación do clínico. Por suposto que esta configuración é mellorable e a aspiración do Goberno da Xunta é acadar unha reforma da UCI con todos os cubículos pechados, así se lle trasladou ao persoal, iso sí, advertindo de que só se faría a obra si podía estar lista antes de setembro do ano pasado, para que non se atoparan cunha UCI en obras en plena segunda onda.
Mas o certo é que ningunha empresa se comprometeu a cometer a obra nun prazo tan corto de tempo, sendo o prazo máis curto ao que se comprometían de 5 meses, o que motivaría que as obras se pudesen prolongar ata xaneiro deste ano. O pasado abril de 2020 fixose unha intervención na UCI do Hospital de Montecelo. Durou exactamente 4 días, 4. E estaba destinada precisamente a habilitar 2 voces de illamento. Aproveitouse o momento que clínicamente se considerou máis aceitado, cunha baixada dos ingresos, e cal foi a reacción do BNG? Pois, sacado da conta de Twitter do BNG, o 25 de abril dese mesmo ano, o BNG pon: a Xunta pecha a UCI de Montecelo en Pontevedra. Para Telefeijó, o moderno son os hospitais de campaña. Entón, se se fan obras malo, pero se non se fan, tamén. Durante o pico da primeira onda, chegaron a estar ingresados simultaneamente 27 pacientes. Os pacientes ingresaron primeiro nos 2 cubículos de illamento da UCI e posteriormente nos cubículos de reanimación. Desta forma, a UCI pudo seguir atendendo a pacientes non COVID, ata que unha vez que se ocuparon todas as camas da unidade de reanimación, tiveronse que volver á UCI. No momento en que ingresou o primeiro paciente na zona aberta da UCI, esta transformouse nunha UCI COVID, pasándose a habilitar o espazo da antigua reanimación para seguir atendendo aos pacientes críticos non COVID xunto ca UCI do Hospital de Conxo. Acometouse tamén unha actualización do equipamento con completa renovación do sistema de monitores e telemetría de todas as camas UCI, así como a antigua unidade de reanimación, que se dotou tamén de novos respiradores e que xa están operativas as súas 15 camas, co cal hai capacidade para habilitar un total de 38 camas en críticos simultáneas. Isto está contemplado nos plans de contingencia aprobados xa polo Comité Clínico e, polo tanto, para poder facer fronte a esta onda e vindeiras se as houvesen. Máximo se temos en conta que neste mesmo hospital ampliáronse as urxencias cun investimento de 1,6 millóns de euros, creando unha nova área de observación que dispón de 40 postos de atención aos enfermos. Efectivamente, a actual configuración da UCI supón molestias para o persoal de enfermería. Por iso, acordouse con este colectivo a compensación de cómputo da xornada para aqueles casos nos que o persoal teña que estar a traballar durante toda a xornada co EPI, como sucede cando se atenden a pacientes COVID con unha configuración aberta. Neste caso, computaránse 20 minutos de exceso por cada xornada en que se teña que estar a traballar co EPI. Por outra banda, dentro dos acordos acabados co personal da UCI, está a limitación da mobilidade, que se realizará exclusivamente en situacións puntuais e por causas inevitables, e soamente a outras unidades onde se atenden pacientes críticos, como é a unidade de coronaria, unidade de reanimación ou espertar. A Consellería de Sanidade escoita sempre as demandas dos seus profesionais e, ademais, están xa incluídas nos orzamentos para que este ano 2021 a dotación suficiente para acometer esta reforma integral da UCI do Hospital Clínico. Iso sí, farase sempre cando esta actuación non supoña un risco sanitario para os pacientes, porque a seguridade dos pacientes sempre é a súa prioridade. Ben, por parte do Grupo Socialista, amosar o noso apoio total para mellorar as condicións de traballo do persoal e máis nestes tempos que corremos polo tema da pandemia. Nada máis simple. Gracias. Portavoz de Unidade Veciñal. Se os profesionais que son os que están aí ao pé do traballo da sanidade piden estas melloras, eu penso que calquera goberno teria que apoialo ante de calquera signo político. Que, claro, o argumento do Partido Popular sempre é que as actuacións vanse facer, xa se van facer, e que xa se farán cando se poda. Pero eu creo que eso non quita para que apoyemos todos os partidos políticos que representamos aquí, aos veciños de Dodro, que ao final van ser os usuarios desa UCI, non quita para que apoyemos precisamente as demandas que se reclaman á Xunta. E por iso mesmo vamos a apoiar esta moción. Gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, no sentido que decía o meu compañeiro, creemos que o que nos acaba de pintar aquí o Partido Popular, que, vamos, casi que nos invita a ir aos hospitais que como se fora outro Xacobeo. E a situación, desde logo, cando atraemos aquí a este pleno, non é que sexa así. Fíxese que vostede falou de 23 camas nun hospital, non recordo cal, pero se dividimos as 234 persoas que agora hai nas UCIs, saen a 10 hospitais públicos,
non temos 10 hospitais públicos, porque se desde o ano 2008 se fixeran investimentos nos Sergas, no público e non na privatización do servizo público, agora mesmo esta pandemia, porque seguimos en pandemia, como moi ben recordan os compañeiros, podría ter, con outras políticas e con outra atención ao Servicio Galego de Saúde, outro tipo de acollida para os enfermos que, como acabamos de dicir, podemos ser calquera dos que estamos aquí. Nós imos a apoiar todo este tipo de demandas que agora mesmo temos aquí en concreto da UCI-A, creo recordar que está na proposta, porque a situación que temos provocada por a pandemia a que non axuda o Partido Popular coas súas políticas, nada máis que con di que vai a facer e que fará e que acontecerá, resulta que o resultado é privatizará. Entón, imos a apoiar a proposta. Perdón, prácticamente non dixo nada dos profesionais que son os que están en folga e son os que apoian. Se vostede lee o texto da moción, realmente o que está falando aquí non é moitas veces de un gran investimento económico, sino de pequenas cousas que fan que os profesionais que ao final son os que están atendendo aos pacientes nesa morea de camas UCI que, según vostede, dispoñemos neste país, pois, e de críticos e de respiradores, pois serían os que terían unhas condicións de traballo máis dignas e serían os que finalmente atenden aos nosos pacientes, no cual nos podemos encontrar calquera, Dios non o queira. Vamos a proceder á votación da proposta. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Punto 7 da orde do día. Proposta sobre o plan de rescate para os sectores da hostelería e o turismo. Defende a señora Wim. Sí. Exposición de motivos. Dende o comezo da pandemia, algúns sectores productivos están a afrontar unha realidade que os afoga cada día, facendo insostible a continuidade de moitas pequenas e medianas empresas vinculadas á hostelería, ao comercio, ás actividades de ocio e recreativas ou ás axencias de viaxe e ao turismo, entre outras. As dificultades son de especial importancia entre aquelas empresas e autónomos que ven limitada a súa actividade polas restriccións derivadas da pandemia, xa sexa a través de limitacións de aforos, reducción de horarios ou limitacións de espacios e aforos. Desde o primeiro momento en que se tivo conciencia da trascendencia da crise sanitaria, social e económica que estamos a vivir xa hai 9 meses, a Deputación solicitou ao presidente do Goberno galego abrir unha mesa de coordinación entre as distintas administracións. O obxectivo non era outro que traballar de forma coordinada para evitar duplicidades nas axudas e facelas máis eficientes para os sectores económicos que máis sufriron e seguen a sufrir as medidas restrictivas que desgraciadamente houbo e hai que seguir adoptando. Resulta evidente que a adopción de medidas necesarias para protexer a saúde da ciudadanía debe de ser unha prioridade, pero non pode perderse de vista que ao adoptarse estas medidas prexudicamos a economía de centos de familias cuxos ingresos dependen da súa actividade laboral e económica. Non é aceptable que haxa que poñer nunha balanza a saúde da ciudadanía e a subsistencia de miles de familias, como tampouco o é que o impacto derivado das medidas da saúde pública que a autoridade competente adopte sexan soportadas en solitario por un sector da poboación sen ofrecerlle ningún tipo de auxilio. Por iso, coa finalidade de que a saúde das cidadáns e dos cidadáns sexa o único elemento de decisión, resulta imprescindible adoptar modelos como o implantado en Alemanha, onde calquera restricción sanitaria chega acompañada de líneas de axudas para os sectores afectados. Aínda máis nun momento no que a Administración autonómica, que é a competente para ordenar as restriccións, ten a súa disposición os recursos para facer efectivos as axudas. En Galicia estamos preparados para adoptar un modelo similar ao alemán, para afrontar non só a difícil situación económica dos sectores afectados, senón tamén de protexelos das perdas derivadas das restriccións sanitarias aplicadas ata o momento, xa que durante o ano 2020 o Goberno estatal remiteu á Xunta de Galicia recursos non reembolsables a través do Fondo COVID estatal
para compensar a caída de ingresos pola reducción da actividade económica por un valor de 224,10 millóns e acaba de anunciar o reparto de 441 millóns de euros a través dos fondos REACT-EU. Do mesmo xeito, os orzamentos de ingresos da Xunta de Galicia medraron nun 13,98% respecto ao ano 2020, gracias, na súa maior parte, ás novas transferencias que chegarán de novo a través dos fondos REACT-EU, o que significará a recepción de fondos extraordinarios para afrontar esta situación epidemiolóxica. Por isto, a Xunta de Galicia dispón de recursos extra o que lle permiten dar as axudas que se reclaman dende os sectores da hostelería e o comercio para poder afrontar as dificultades actuais e tamén as que xurdirán ao medio e longo plazo. Por outra banda, a evolución da situación epidemiolóxica de Galicia na segunda quincena de xaneiro supera con moito o repunte inicialmente previsto, situándonos no peor momento da pandemia, o que obriga necesariamente a incrementar as restriccións. A situación actual requiere a acción dun goberno responsable con anticipación e prudencia, o que necesariamente debe traducirse nunha revisión dos orzamentos que o 26 de xaneiro aprobou o Parlamento de Galicia sin modificar unha coma, reorientando as partidas de gastos para rescatar aqueles sectores máis prexudicados. Os compromisos noutras materias non deben de ser unha excusa. Os gobernos autonómicos recibiron o ano pasado 16.000 millóns de euros para afrontar os gastos extraordinarios en sanidade, 9.000 millóns en educación, 2.000 millóns e outros. As medidas anunciadas polo presidente da Xunta de Galicia o pasado 30 de xaneiro coa posta en marcha en solitario dun fondo de 75 millóns de presuposto autonómico de 2021 resulta manifestamente insuficiente para rescatar a un sector que achega o 10% do PIB da Comunidade Autónoma de Galicia. Por todo isto, o Goberno Municipal propón adoptar o seguinte acordo. Instar a Xunta de Galicia e ao resto de entidades locais de Galicia que destinen polo menos o 1% dos seus orzamentos no 2021 a axudas á hostelería, ao turismo e outros sectores afectados polas restriccións. Un turno para comentar a proposta. Portavoz do Partido Popular, por favor. A Xunta de Galicia tivo unha reacción inmediata ante o desamparo que as diversas situacións derivadas da pandemia da COVID-19 supuxo para a hostelería e o turismo. Todas as actuacións postas en marcha cometéronse sempre en diálogo cos sectores afectados, co objetivo de acadar a súa máxima utilidade e efectividade. Habilitáronse axudas directas e préstamos, destacando particularmente o plan de rescate ás persoas traballadoras autónomas, microempresas e establecementos hostaleiros pechados por mor da pandemia, 86,2 millóns de euros. Deste plan de rescate, que se puso en marcha de xeito áxil e rápido, recibironse máis de 40.000 solicitudes, das que xa están abogadas o 80%, máis de 32.500 axudas, e que suman máis de 66 millóns. De cara a este ano 2021, a Xunta xa ten garantido a continuidade do seu apoio económico ao sector con axudas directas, con independencia do que fagan o resto das administracións. En 90 días, a Xunta terá mobilizados preto de 140 millóns de euros destinados aos sectores máis castigados nesta fase da pandemia. Trátase de que concellos e diputacións sumen para que chegue máis diñeiro. Non se trata de repartir o previsto entre todos, senón que ao previsto pola Xunta se sumen as achegas doutras administracións. Ademais, a Xunta desenvolverá en este ano 2021 un plan de rescate para o conxunto do sector turístico, 35,7 millóns de euros, e investirá 85,8 millóns na primeira anualidade do Xacobeo 2021-2022. A Xunta de Galicia ten avanzado xa que continuará apoiando ao sector hostaleiro. Farao, entre outras iniciativas, a través dun segundo plan de rescate a persoas traballadoras autónomas, microempresas e establecementos hostaleiros pechados por mor da pandemia, continuador da segunda onda e que contará con un mínimo de 50 millóns de euros. Unha vez máis, axudas directas e inmediatas habilitadas polo Goberno galego. Non obstante, considerando que as achegas nos vindeiros meses deberán continuarse dada a evolución da situación sanitaria, na súa xuntanza do pasado 13 de xaneiro, tanto o Goberno galego como os representantes da hostalaría propuxeron abrir unha triple fronte mediante un fondo de cooperación COVID-19 que conte coa participación da Xunta de Galicia, diputacións e os grandes concellos para salvar do peche as empresas e autónomos da nosa comunidade. Máis achegas específicas para o ocio nocturno. O Consello da Xunta aprobou o 21 de xaneiro de 2021 unha liña extraordinaria para axudas ás salas de concertos cunha dotación de 800.000 euros.
Este ano 2021, a Xunta de Galicia porá en marcha un plan de choque para o reforzo do sector turístico dotado con 35,7 millóns de euros. Din vostedes na súa proposta textualmente que resulta imprescindible adoptar modelos como implantado en Alemaña, onde calquera restricción sanitaria chega acompañada de liñas de axuda para os sectores afectados. Eso di textualmente. Deberían vostedes predicar co exemplo, e non só decir as cousas, sino tamén facelas. Recordarán que no pleno do pasado mes de decembro, este grupo municipal presentou 2 propostas encamiñadas a prestar axuda aos autónomos e PEMES do noso concello. Unha para eximilos do pago da taxa do lixo e outra para reservar unha partida específica nos orzamentos para axudas para eles. Recordan o que votaron nas 2 propostas? Votaron en contra, todos vostedes. Recordan que non pediron o plan reactiva da Diputación da Coruña para dar axudas directas aos autónomos e PEMES, hostalería, turismo, afectados polo COVID-19 ás empresas de Dodro e quedaron sin as axudas? Recórdano. E apenas un mes despois traen vostedes a este pleno unha proposta onde imos aprobar que destinarán vostedes nos orzamentos do 2021 do Concello de Dodro unha partida para axudas á hostalería, ao turismo e aos sectores afectados polas restriccións. Un mes despois de votar en contra. Bueno, pois vamos a decir que ratificar é de sabios, por suposto. Non era sin tempo de que se deran conta de que as empresas de Dodro tamén necesitan da axuda do noso Concello. E, por suposto, que por responsabilidade e por solidaridade e para que todas as nosas empresas do noso Concello reciban ese 1% que van a reservar e que todos veremos, imos a votar a favor. Bueno, simplemente lembrarlle que en outra ocasión non se atendeu o tema dos autónomos e nada, porque hai que saber que non había ningún consignación presupuestaria en este Concello para destinado a tal fin. E se ve no texto do acordo, como ben dixo usted, era axudas á hostelería, o turismo e outros. E nos outros non só están a hostelería, están os outros sectores. Había, usted nombrou nombrou outros, dicía outros, falou usted das salas de conciertos e todo. Hai un sector moi afectado, como é o sector da música, da que eu teño algunha ligazón con eles, que non habrá salas de conciertos se non hai axuda aos músicos. Sin músicos non hai salas de concertos. E nada máis. E gracias por o apoio a esta proposta. Sí, bueno, felicitémonos todos porque parece que se vai a aprobar isto, pero bueno, como sempre, a Xunta sempre fará e desenvolverá en todas as propostas que traemos aquí, que trouxemos hoxe, xa a Xunta fará e desenvolverá todas as propostas que traemos, non sei. Parece que non nos vale a pena traer ninguna porque todas as vai a facer xa a Xunta. O sea que, pola nosa parte, pero bueno, é boa cousa tamén, é boa cousa que a Xunta, que todas as propostas que traigamos nós, a Xunta xa tiña en mente que facelas, e máis desenvolvelas, e parecenos ben. Entonces, por todo isto tamén votaremos a favor. Gracias, señor Vicente. Señor Mariño, por favor. Sí, bueno, nesta proposta tamén nos agrada ver que a maioría dos grupos vamos a estar de acordo na votación, tendo en conta o sentido do que temos encima da mesa, que non é solamente un sector, que imos a facer ese peto na medida das humildes posibilidades que ten este Concello, e pola parte que lle toca en este caso ao BNG, que vemos moi ben, como dicía, o que defendía a proposta, que non é solamente un sector ou dous, senón os sectores aqueles que estean baixo unha situación, como recordaba despois o portavoz do PSOE, como pode ser o tema da cultura, neste caso o da música. Agrádanos que propostas destas que triunfen en Dodro, que se eleven para que, como o Concello de Dodro, tamén outros organismos, nomeadamente a Xunta, pois faga tamén o propio con que ten que ser, con cartos. Moitas gracias. Bueno, pois nada, vamos proceder á votación desta proposta do Goberno. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Gracias.
Punto número 8 da orde do día, proposta de reclamación de aumento da dotación orzamentaria para a realización de PIE, plans integrados de emprego, nas entidades locales. É unha proposta do Goberno Municipal que vai defender o Concelleiro de Emprego, o señor Abel Terrío. Bueno, primeiro comentar que esta é unha proposta que iba metida por urxencia no pleno de decembro, pero, bueno, motivada pola situación que se dou naquel momento no pabellón, pois decidiuse eliminala para que rematara o pleno e para poder rematar o pleno. Ben, exposición de motivos. Os programas integrados de emprego, PIE, son instrumentos das políticas activas de emprego que teñen por finalidade mellorar a ocupabilidade e, en fin, a inserción laboral de persoas desempregadas. Cada programa atende a 100 usuarios, elixidos entre persoas en situación de desemprego, nun ámbito determinado da Comunidade Autónoma de Galicia durante un período de 12 meses. Neste período, ofrece orientación laboral e formación en áreas diversas, respaldada por labores de prospección de empresas e intermediación laboral, todo para lograr as condicións máis adecuadas para a mellor inserción dos usuarios. A Xunta de Galicia, a través da Consellería competente en materia de emprego, é a que cada ano proporciona os fondos en forma de subvencións destinadas a financiar os gastos destes programas. Os destinatarios instrumentais destas subvencións e executores do programa son, en liñas xerais, as entidades locais galegas e, igualmente, as entidades sen ánimo de lucro. Mas non pode negar que as entidades locais, especialmente os concellos, están nunha situación moito máis prominente que outro tipo de entidades para prestar asistencia aos veciños, pois, por unha banda, son o referente claro dos cidadáns para conseguir tranquilizar as súas inquedanzas e están tamén, pola súa proximidade, na primeira liña para recibir as queixas e solicitudes de calquera tipo de amparo ou axuda e é a súa función tentar ofrecer solucións. En todo caso, os fondos para os programas integrados de emprego supoñen un importante recurso dos concellos para as actuacións de acompañamento da inserción laboral e mellora da ocupabilidade das persoas demandantes de emprego, e aínda con maior intensidade nos concellos máis pequenos, por seren os que menos recursos propios teñen. É un feito certo que os veciños acoden en numerosas ocasións aos seus concellos de referencia procurando formación e actividades que posibiliten a súa inserción laboral nun período de tempo o máis curto posible, e os concellos deben ser incapaces de prestarlle asistencia debida, e a Xunta, como promotora destes programas, é competente en materia de emprego, ademais de tutelalos, de certo modo, non pode descoñecer esas necesidades. Por esta razón, non se comprende que se teña reducido a dotación orzamentaria para os programas integrados de emprego a executar polas entidades locais de Galicia, de xeito que só 7 levarán a cabo programas no ano 2020, orde de 27 de decembro do 2019, doga 30 de xaneiro. Menos se comprende que o proxecto do Concello de Odro non chegue a figurar entre o das entidades locais que realizan o programa, pois o programa que ven desenvolvéndose dende o Concello de Odro, dende o Concello para a realización de programas integrados de emprego na agrupación de concellos da comarca do Sar, ten demostrado a súa efectividade no seu ámbito ao longo das súas múltiples edicións, dende o bienio 2013-2014, con tasas de inserción moi por riba das medias dos programas de emprego, e ata o 65% dos seus participantes no período 2018-2019. Os concellos de Dodro, Padrón e Rois buscaron a alianza e a suma de sinerxias cos concellos de Rianxo, Valga e Pontecesures, en beneficio da súa cidadanía, pois a inclusión de máis concellos implica unha maior base de usuarios potenciais e de empresas colaboradoras, e, en fin, un enriquecemento da formación e a oportunidade de prospección e intermediación. Mais o recorte das partidas orzamentarias destinadas aos programas fixo que se prioricen as entidades sen ánimo de lucro en detrimento das entidades locais para a concesión de subvencións. Isto é algo moi difícil de concebir na situación actual, xerada a consecuencia da pandemia e pola crise na que nos atopamos, pois os concellos, especialmente os rurais, que son a entidade máis próxima ao cidadán en situación de necesidade, debe ser quen ofreza vías de solución a través de políticas activas de emprego e formación para a inserción ou reinserción laboral. O financiamento existente para programas integrados a entidades locais e entidades sen ánimo de lucro ata a última convocatoria resultaba equiparable. Así pois, na convocatoria de 2018 concedéronse 5.300.000 euros para entidades locais e 5.600.000 euros para entidades sen ánimo de lucro. No ano 2019 concedéronse 5 millóns para entidades sen ánimo de lucro e outros tantos para entidades locais. Porén, na convocatoria de 2020 dispúxose dun orzamento de 1.666.000 euros para... Quedame un párrafo. Para entidades locais e 6.733.000 euros para entidades sen ánimo de lucro.
Este recorte das partidas orzamentarias para a execución dos programas integrados de emprego polas entidades locais supón un incomprensible desinterese pola primeira liña. Remato. Por todo isto, propoñamos o seguinte acordo. Instar a Xunta de Galicia, en concreto a Consellería de Emprego e Igualdade, a realización dun incremento do orzamento previsto para a execución de programas integrados por entidades locais no bienio 2020-2021, que canto menos non sexa inferior ao previsto para as entidades en ánimo de lucro, e canto menos sin igual ou superior contía ao do ano anterior, para que os concellos e entidades locais poidan, con medidas máis efectivas, axudar aos veciños na inserción ou reinserción laboral, trasladar á Xunta de Galicia o acordo adoptado por esta corporación para o seu coñecemento e efectos. Gracias. Vamos a dar un turno de palabra a todos os portavoces. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí, grazas. Na convocatoria do 2020, a Xunta decidiu apostar polas entidades sin ánimo de lucro frente ás entidades locais, criterio e orzamento que se mantén na convocatoria do ano 2021. Cabe mencionar que, ante a posibilidade de ampliación de crédito na convocatoria do 2021, decidiuse investir este orzamento, 1.549.746 euros, na ampliación dos plazos para os programas integrados de emprego desenvoltos no ano 2020 e que máis sufriron as consecuencias do COVID-19. Porén, existe a posibilidade de ampliar o orzamento da convocatoria e o crédito destinado ás entidades locais e en vindeiras conferencias sectoriais o Estado opta por incrementar os fondos finalistas que se distribúen entre as autonomías. O Consello da Xunta, que tivo lugar o pasado 12 de novembro, resolveu as convocatorias das axudas dos obradoiros duais e dos programas integrados de emprego que permitirán a celebración dun total de 96 iniciativas, 62 obradoiros duais de emprego, cun investimento dun total de 21 millóns, e para incrementar a formación e as oportunidades laborais de 4.628 persoas desempregadas da comunidade cun investimento de 29 millóns. En concreto, desenvolveránse 62 obradoiros duais de emprego cun investimento de 21 millóns que incrementarán as oportunidades laborais das galegas e dos galegos. En canto aos programas integrados de emprego dirixidos aos concellos e ás entidades con personalidades sin ánimo de lucro, garantirán a formación dun total de 3.400 persoas desempregadas por un período de 12 meses. 7 dos programas integrados se levarán a cabo polos concellos, como vostede dixo, e outros 27 corresponden a entidades sin ánimo de lucro. Do total, 8 programas están destinados exclusivamente a mulleres co obxecto de que reciban atención específica para a súa incorporación ao mercado laboral. Neste caso, a cualificación dun número mínimo de 300 horas está orientado á obtención de, polo menos, un certificado de profesionalidade. Vostedes queixanse moito de que a Xunta simplemente di fará. Fai un rato, algún concelleiro aquí presente, ou algúns, o de Unidade Veciñal e do BNG, decían que a Xunta sempre di que vai facer, que fará, que fará. Bueno, pois vamos a facer un pouco de memoria histórica. Miren, a Consellería de Emprego e Igualdade no ano 2020, o seu ano pasado, que xa gobernaron vostedes todo o ano, non poden dicir que resulta que lle teñen manía por non ser da mesma cor político. As subvencións que lle dou ao Concello de Dodro a Consellería de Emprego foron subvencións para a promoción do emprego do medio rural, o programa AproRural, 33.253 euros. Subvencións para a contratación de persoal técnico de orientación laboral, 25.000 euros. Subvencións para a promoción da igualdade, 19.000 euros. Axudas para as entidades locais na liña de conciliación, 12.000 euros. E axudas para o programa de sensibilización, 7.000 euros. Todas estas da Consellería de Emprego e Igualdade, non estou falando de toda a Xunta. A Consellería de Emprego e de Igualdade destinou ao Concello de Dodro no ano 2020 un total de 96.253 euros, que non creo que sexa pouco. Evidentemente podemos pedir máis, pero bueno, como sempre din e queda constancia nas actas de que non lle dan, de que prometen, de que non lle dan, para que tamén quede constancia de que se lle deron casi 100.000 euros no ano 2020 a Consellería de Emprego. Nada máis que decir. Señor Abuín, portavoz do Partido Socialista. Sí, lamentamos que a Xunta de Galicia non tovera en conta a petición destes concellos da Bisbarra, como son o Roi Padrón, Rianxo, Valga e Pontecesures, non concedendo as axudas para o PIE, de que tan significativo labor estaba realizando, rebaixando un orzamento que tiña dos 21 millóns a un 7 para toda Galicia, unha rebaixa moi significativa. Fala a voceira do Partido Popular dos obradoiros e todo eso. Todos os obradoiros
benvidos que sexan as axudas que sean de obradoiros e outro, pero en este momento estaba falando do PI que lamentamos, como vou a decir, de que non concederan a este grupo de concellos. Falaba das axudas, moi ben, todas son benvidas tamén, as do 96.000 euros. Falar do APROL, o APROL, como ben sabe, cada ano ven rebaixando a súa cuantía e o personal dedican eso. Últimamente, solamente o que tuvemos foi para un operario e unha enxeñeira de montes. Cando non hai tantos anos, contábamos con 6 ou 7 persoas para ese plan. Nada máis, vamos, lóxicamente, que vamos a apoiar esta proposta, claro. Gracias. Turno, portavoz. Ben, o argumento mandado desde Santiago, desde algunha persoa que traballa para o Partido Popular, non explica o sentido do seu voto. É dicir, falou de datos e falou de tal, pero no seu argumentario non defendeu o sentido do seu voto. Van votar a favor, en contra, van se abster? É unha pregunta que deixo no aire, porque, bueno, está ben que lle fagan o argumentario, pero está ben que miren o argumentario e digan, que aquí non se dice van votar a favor, en contra. Imos ver. Cal é o motivo da reducción orzamentaria para os programas a entidades locais? Sabe alguén? A portavoz do Partido Popular, que ten o seu partido gobernando a Xunta, sabe por que reduciron de 5 millóns a 1.600.000? Cal é o motivo desa reducción? Ben, efectivamente, priorizaron as entidades sin ánimo de lucro. Ben, os criterios para conceder estas subvencións discriminan os concellos. Os concellos teñen que acreditar un paro superior a 500 persoas no ano 19 no seu ámbito de actuación. As entidades sin ánimo de lucro non teñen que acreditar ningún tipo de número de parados. Esa é unha discriminación que se fan aos concellos. No ano 2014, o Concello de Dodro quedou no posto número 11. O programa integrado presentado polo Concello de Dodro, gobernado polo Partido Popular, quedou no posto número 11. Se os criterios foran os do día de hoxe, só entrarían 7. O programa integrado do ano 14 do Concello de Dodro, que non me meto, seguramente fora bo, quedaría fora. O programa integrado presentado por vostedes no ano 2014 quedou no posto número 11. Este ano só concederon 7, por tanto, quedaría fora. Nós, o único que pedimos nesta moción, e por eso me gustaría que me aclararan o sentido do seu voto, é se están de acordo en aumentar a partida para que entren máis concellos ou non. Estou convencido de que vostedes non ven lóxico a rebaixa ou a diminución tan drástica desa partida, pasando de 5 millóns a 1.600.000. Estou convencido de que non ven lóxico. Cal é o problema que teñen? Que o seu partido é o que o fixo na Xunta. E por eso, pois, o intentan defender. Eu, pola miña parte, nada máis. Nós vamos votar a favor. Gracias. Señor Mariño, portavoz do... Sí, eu creo que xa se falou bastante do tema, creo que está claro, o Bloque vai a apoiar, porque cando falaban aquí no pleno xustamente do tema de rebaixas, eu falaría de recortes. Máis sangrante, ademais, tendo en conta que este goberno incrementa os concellos para este plan, foi quen de incrementar o número de concellos para que se sumaran, e cal non sería a nosa sorpresa, pese a cantidad de cartos que nos ofrece a Xunta para Dodro, que desbordamos ca cantidad de axudas, verdade, e non conceden este plan. Resúltanos un pouco sorprendente cando estamos traballando desde que chegamos aquí coa pandemia encima da mesa, con unha disposición para incrementar, como acabo de decir, os concellos, e que teñamos por parte da Xunta un recorte que outros lle chaman rebaixa, eu chamareille recorte. Nós non o vemos normal. Nós agradeceríamos tamén, como dicían o resto dos compañeiros, que se sumaran á proposta polo ben dos concellos, polo ben do traballo desenvolvido por este grupo de goberno e polo ben das persoas tamén beneficiarias que poden resultar cunha xestión deste plan de emprego, que é o que hai. Podría haber outro, pero é este o que hai,
e que podría tamén ser ventaxosa para as persoas da comarca nosa se o tiveramos nos xestionado. Moitas gracias. Bueno, pois, redundando nos argumentos que xa explicou o voceiro de Unidade Veciñal, defensor da proposta do Concello, parece claro que gastar os 4 minutos en decir argumentos en favor non se sabe moi ben de que, pois está ben, pero bueno, agradecemos tamén que se pense en que a situación que temos ahora mismo e a decisión da Xunta de Galicia de reducir os cartos que invirte en políticas activas de emprego, entendemos que é unha decisión política e terá que defender que na teña que defender. Nos aquí traemos unha proposta precisamente no sentido contrario. Entendemos que os plans integrados de emprego para as entidades locales demostran a súa eficacia. O plan integrado de emprego dos concellos de Padrón Roxo de Odro foi un modelo para a Consellería de Traballo. Nós estámoslo defendendo, defendémolo. Non fixemos uso absolutamente político da denegación hasta que se nos acusa de que é cousa nosa. E entón, bueno, evidentemente, xa digo, vámoslo a seguir pedindo, vámoslo a seguir defendendo, seguiremoslo solicitando e esperamos que a Xunta nos teña en conta e nos conceda o seguinte plan de emprego do ano 2022. E, bueno, dito isto, vamos a proceder á votación da proposta esta. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Gracias. Mocións de urxencia. Non nos consta que haxa ningunha. E entón pasamos ao punto 10, que son rogos e preguntas. En principio, non hai ningún rogo presentado de xeito escrito. Se hai algún rogo oral, por favor, que os portavoces o digan. Sí. Señor Alfonsín, portavoz do Partido Popular. Nós quixemos presentar 2 rogos. O primeiro, visto que o concelleiro supostamente responsable de servicios sociais nin manda, nin ordena neste departamento, lle solicitamos ao señor alcalde que informe se quen manda e ordena en servicios sociais é o señor alcalde ou a secretaria accidental, a fin de que os usuarios sepan a quen dirixirse. Moi ben, tomamos nota do rogo. Recórdolle que o artículo 56 dos rogos dice que cada concelleiro podrá formular en cada pleno ordinario como máximo un rogo, e entón, se algún concelleiro ou concelleira non desexa facer uso do rogo, pode ceder o... Entón, digo que teñen dereito vostedes a 5 rogos, agora mesmo a 4. Sí, exactamente. Un rogo máis. O segundo, durante a legislatura 2007-2011, se produxe unha situación laboral insostible da que foi víctima, entre outras, a secretaria titular, e que supuxe un claro exemplo do que un funcionario non debe facer. Como xefe de persoal, debe vostede ordenar á súa secretaria accidental que cese na campaña de descrédito persoal e profesional da anterior secretaria e que podría incluso calificarse como motivo para abrir un expediente disciplinario. Non hai máis robos. Moitas gracias. Algún rogo por parte do portavoz de Unidade Veciñal? Portavoz do BNG? Gracias. E no mesmo punto van as preguntas escritas. Temos aquí unhas preguntas pendientes de contestar, entregadas o 2 de decembro, que iban a ser contestadas por escrito. Se lle parece, contestámolas aquí de xeito oral ou... Sí. Moi ben, pois mira, a pregunta 3089. Ten a vostede aí diante, o seu é que a preguntase vostede. Sí. A canto ascendeu o importe da subvención concedida polo Departamento de Turismo da Xunta de Galicia ao Concello de Odro para invertir no Camiño Santiago? En que foi invertido e cal foi o importe total de inversión? Pois non accedeu a nada e, polo tanto, foi de volta. Bueno, accedeu, pero vamos, non renunciamos á subvención. Non, pero... Sí, renunciamos á subvención. Renunciaron á subvención. Sí. Pero non se fixo gasto. Non, está claro, é evidente. Renunciaron á subvención, vale, perfecto. E o importe cal era, sabe? 15.000 euros. Renunciaron, sobrado. Ben. Algúnha pregunta máis? A 3.090, por favor. 3.090. Cantas persoas contratou o Concello de Dodro no ano 2020 para a Brigada Forestal?
cantas hectáreas foron limpadas, cal foi o custo total do persoal contratado, materiales empregados e lugar de maquinaria e vehículos? Pois voulle contestar a primeira parte. Foi un priego que se contratou unha empresa, o Concello de Odro non contratou a ninguna persoa para ninguna brigada forestal. As hectáreas limpadas foron casi 2,7, 2 e pico, e o custo do total do personal contratado diremos no próximo pleno porque non está aínda rematado o prego. Pregunta 3091. Non está rematado? Non temos calculado o priego aínda porque foi un priego dunha empresa e non está calculado aínda. O expediente, vamos. Pero non foi adxudicado unha empresa? Si foi adxudicado unha empresa, pero non se fixo pola totalidade. Estou dicindo que lle contestarei no siguiente pleno. Bueno. A seguinte pregunta creo que... A segunda pregunta é de 3091, que estaba dirixida ao Concelleiro do Medio Ambiente, o señor Xosé Vicente. É relativa ao Plan de Acción de Polo Clima e Enerxía Sostible. Decían vostedes que que convocaran vostedes unha mesa e que formaba parte todos os concelleiros. Por eso, queremos manifestar que ningún membro deste grupo municipal e único na oposición non recibeu convocatoria nin escrita nin verbal, convocándonos para unha mesa de traballo. Que persoas forman parte desa mesa? Se van a anular dito plan por non axustarse á verdade, a redacción do mesmo e facer unha reunión coa oposición para a posta en común das liñas principais do plan, ou prefire vostede enganar a Xunta de Galicia e quedar como un mentireiro? Sí, vostede formula unha pregunta sobre o pacto das alcaldías que puxo en marcha a Comisión Europea en 2008. Esta é unha proposta da alcaldía que levou directamente o alcalde, que fixo todos os trámites despois de acordar con esta Consellería de Medio Ambiente o xeito de tramitar dito plan. En vista desto, vai contestar o señor Arnaldo, foi o que preguntou. Moi ben, pois en relación con esta pregunta, o mismo día 27 de novembro dirixeuse un escrito ao redactor do proxecto que foi contestado o 9 de decembro. Entonces, porque detectamos efectivamente un erro, dice: o documento PACES conta con un erro no tocante a que se realizará unha reunión de traballo cos grupos políticos da oposición. Este erro foi debido a que realmente sí que se tiña a intención de facer esta reunión de traballo con todos os grupos políticos da Corporación Municipal, pero debido ás restriccións do COVID-19 non se chegou a realizar esa mesa de traballo, nin tan sequera foi convocada. Incluso a mesa de traballo que se realizou co Grupo de Goberno e Técnicos Municipais foi moi reducida en canto a asistencia polas limitacións impostas por mor da pandemia. Así que lamentamos o erro cometido, dado que o PACES é un documento vivo que se debe actualizar cada 2 anos, reflexando o traballo que se vai facendo no Concello de Odro para lograr os obxectivos contra o cambio climático, ademais de poder introducir en todo momento novas medidas e propostas que axuden a acadar o compromiso adquirido co medio ambiente a través do PACES. Poñémonos a carta do enxeñeiro, póñense a nosa disposición para que, cando o consideren oportuno e seguro, se planifique unha nova mesa de traballo cos grupos políticos da oposición para informalos sobre o contido do PACES e recibir a súa opinión, inquedanzas e puntos de vista que crean axeitados para cumprir o objetivo de reducción das emisións de CO2. E reiteran as disculpas polo erro cometido. Polo tanto, o día 9 de decembro, a petición dunha carta miña do 27 de novembro. Polo tanto, non vamos a anular o plan e, segunda pregunta, non vamos a engañar a ninguén, está todo suficientemente claro e non vamos a quedar como ningún mentireiro. Por suposto, claro, aquí non se fai nada sen registro de salida. Valentín Alfonsín, temos aquí dúas máis, unha a número, creo que é 3160, si a ten vostede aí, por favor. De acordo ca resolucións aprobadas se pretende a contratación de consultoría e asesoramiento urbanístico. De acordo ca resolucións aprobadas se pretende a contratación de consultoría e asesoramento urbanístico por un prezo de 37.000 euros anuais, cando nos derradeiros anos este servicio viña costando en torno aos 17.000 euros. Poderíanos explicar a que se debe esta diferencia de 20.000 euros no orzamento para o mesmo servicio? Pois sí que lle podo explicar. Mire, para empezar, non é para o mesmo servicio. Vostede tiña que revisar un pouco a súa información, porque vostede ten moita información errónea, non sabemos de onde a saca, pero bastante errónea. Mire, isto parece mentira a vostede que diga que viña costando en torno de 17.000 euros anuais, cando non é verdad, porque costaba unha parte do servizo de 17.000 euros. Había outras partes e moitas máis facturas pagadas en ese tipo de asesoramento urbanístico a Estudio Técnico Galego por valor moi superior. E se vostede leera
a contratación do servicio de consultoría, según di vostede na súa pregunta, asesoramento urbanístico, daríase conta que se di de los pliego de cláusulas administrativas de los servicios de consultoría y asistencia técnica para la redacción de proyectos, direcciones de obra que antes se pagaban aparte y eran un montón de pasta, incluindo coordinación de seguridad y salud, que tamén se pagaban aparte e era outro montón de pasta. Parece mentira que vostede xa se olvidara desto. E apoio técnico puntual ao Servicio de Urbanismo del Ayuntamiento de Dodro. Quero dicir que é unha parte tamén que nos parecía interesante a hora de sacar este prego. En todo caso, o que vostede di que vale 37.000 euros, non sabemos ainda o que vai valer, porque iso é polo que se licitou e supoñamos que habrá algunha baixa. Temos outra pregunta, a número 100 deste ano. De acordo cas informacións obtidas, o contrato da persoa que desempeña as funcións de axente de desenvolvemento local non foi renovado, pasando a esa persoa a ser persoal laboral indefinido. Pode confirmar que ese contrato foi realmente renovado a súa prórroga e con que data? Ou ben non foi renovado tal xeito que pasaría esa persoa a ser persoal laboral indefinido? A ver, dúas cousas. Primeiro, ten que vostede revisar as informacións obtidas, porque estamos empezando a pensar que o deixou vostede aquí micrófonos ou ten información de algún traballador do Concello que ao mellor sí que se está columpiando a hora de pasarlle a vostede información. Igual algún traballador, traballadora do Concello, que está informando a vostede erróneamente, moi erróneamente. Trataremos nós de, pola parte que nos toca, de revisar, incluída a Casa do Concello, se hai micrófonos ou cámaras, e vostede revise as súas fontes, porque con esta información acaba, digamos, vostede de deixalas en un mal lugar. E dito isto, o contrato foi exactamente esta subvención que xenera a xente de desenvolvemento local foi tramitado exactamente igual que os anos anteriores o tramitou vostede. E máis, supoño que a vista das resolucións da alcaldía, que xa tuvo vostede 2 días ou 3 incluso para ver, quedaríalle suficientemente claro. Algúnha pregunta máis? Estou dicindo que foi tramitado exactamente igual que os anos anteriores. Reparta usted a información. Eu contesto o que me parece. Vostede ten exactamente igual que os anos anteriores. E vostede ten tuvo a súa disposición as resolucións da alcaldía onde pudo ver isto. Algúnha pregunta máis, por favor, xeito oral? Estou preguntando das orais deste pleno, claro, estou dicindo. Estou preguntando se ten algunha pregunta oral. Eu xa as escritas... Moi ben. Sabe vostede que, según o reglamento, volve a ter 4, supoñendo que os demais concelleiros lle cedan o seu turno de pregunta. Sí, por eso pregunto, recordarlle. Entón, a primeira é... Non, é unha pregunta. Desde que vostedes han sido goberno municipal son continuos os trazos de favor a determinados proveedores locales. Chama a atención a presa que vostede aprobou a factura da coordinadora do Premio de Poesía. E seguramente a mesma presa se tomou vostede para pagar esa factura. Pois ven sendo habitual que facturas que chegan máis tarde son pagadas antes que aquelas que chegan con anterioridade, só polo feito de que corresponden a proveedores amigos dos membros do goberno municipal. Pode vostede confirmar que día se pagou esa factura e se o resto de facturas aprobados na mesma data tamén se pagaron o mesmo día que a factura da coordinadora? Ou, polo contrario, como ven acontecendo desde fai ano e medio, as facturas dos proveedores que non son tan amigos... Vamos a ver, vou a contestar ya porque a verdad que me apetece contestar ya. Mire, as facturas aprobadas o 31 de decembro teñen todas, como tuveron todas durante case 2 anos que xa levamos aquí no Concello, o mesmo tratamento, o escrupulosamente legal que atendemos. Entón, esta factura, xunto ás demais aprobadas o 31 de decembro, están sin pagar todavía. Nin a da animadora cultural do Premio de Poesía, coordinadora, perdón, nin ningunha outra. Pagaránse todas exactamente cando se poida pagar. Non temos ningún trato de favor con ningún, que lle quede claro, con ningún proveedor. Nin hai amigos, proveedores amigos, nin proveedores enemigos. Que lle quede claro. Para outras preguntas, Moi ben, pois, se lles parece, levantamos a sesión. Perdón, disculpe. Bueno, eu quería facer 2 incisos antes de facer a pregunta, se o alcalde mo permite.
Entendemos que son pre-pregunta. Bueno, si, non lle Bueno, preocupe. a primeiro era que quero que consten as miñas intervencións literais e que lle pasarei á secretaria as intervencións por mail, se pode ser. Moi ben, sí, como non. E a segunda, que non me parece de recibo que nun pleno se fale de personal, sea funcionario, sea laboral deste Concello, porque non forman parte do pleno, e creo que non... Pero empezou o portavoz do Partido Popular. Recordo yo. Eu estou falando para todos. Vale? Pero eu Non me falo para parece usted. de recibo, Eu falo para usted. nin creo que se deba de facer porque teñen un réximen disciplinario, e se procede, pois vale, pero Eu falo para vostede tamén. acusar a un personal de determinadas cousas para Eu falo para vostede tamén, efectivamente. Sí, a ver. Aquí o único que se dirige ao personal funcionario do Concello foi o señor portavoz do Partido Popular. Nos ruego que fai apenas 5 minutos. Eu traslado o meu parecer. Bueno. Pregunta oral. É para o señor Mariño. Señor Mariño, por mor da COVID-19, sabe vostede o protocolo que sigue a empresa que presta os servizos de axuda a domicilio en Dodro? E sabe vostede o protocolo de seguridade que teñen? Fago 3 preguntas e a mesma pregunta conteste como queira. Infórmano a vostede ou ao Departamento de Servicios Sociais de se surxen incidencias ou se hai algún desorden? Xoan, un segundo. Unha cuestión de orde, nada máis. O seu sería que vostede, antes de facer a pregunta, páselle o documento á secretaria para que vexa que coincide co que preguntou. Quer dicir que sería razonable. Eu acordome que eu facía así, eu daba para que ela tuvera constancia, digamos, de que a pregunta é exactamente a que se lee. Si de feito paso ya despois. No, bueno, pero así ela sabe que foi a pregunta que se fixo tal cual. Eu traía a copia para eso. Sí, por favor, si quere responder. As preguntas están dirixidas ao alcalde, pero bueno, en este caso, si quere responder o concelleiro. Sí, estamos sabedores e coñecemos cales son as... sí. Alguna pregunta máis? Recibimos queixas de varios usuarios que nos manifestan que dende xaneira cancelou a actividade dos talleres de escolaridade. Unha actividade que xa leva uns anos consolidada en Dodro e que tiña moi boa acollida entre a veciñanza. Unha vez que preguntaron polos motivos que levou á cancelación, se lles manifestou dende o Departamento de Servicios Sociais, concretamente unha persoa que traballa ali, que agora non tiña subvención e que o Concello non os podía realizar. Estes talleres financiábanse anteriormente cunha subvención da Consellería de Emprego e Igualdade, concretamente ca liña de medidas de conciliación, e na última subvención concedida ao noso Concello se lle concederon 12.000 euros, polo que poden indicarnos cal é o verdadeiro motivo polo que se suprimeu esta actividade. O verdadeiro motivo é que a actividade programouse hasta o 31 de diciembre, había pouca concurrencia e que as condicións actuales de COVID non se considerou oportuno retomala o 1 de xaneiro. Unha pregunta máis ao portavoz do... Señor alcalde, ata cando vai permitir as acusacións do voceiro do Partido Popular hacia determinada funcionaria deste Concello? Bueno, xa que penso que quedou respondido suficientemente no debate este. Se non hai ninguna pregunta máis, pois nada, levantamos a sesión e agradecemos a asistencia.